Venga, ¿qué tal? Óscar, Pepe Torrente para la cadena COPE, para hacer el homenaje a Óscar Martínez, que ya no está entre nosotros, ¿no? Aunque le va bien, por si acaso alguien lo escucha, Sí, que bueno, sí. ha cambiado de curro para mejor. ¿Cómo están los jugadores? ¿Con quién cuentas? ¿Con quién no cuentas? Bueno, bons días a todos. Bueno, as baixas que temos son un pouco máis ou menos as mesmas que tiñamos semana pasada, con Escudero, con Gauto, con Jaime, con Obrador, e agora se incorpora Chimo, non? Como baixa esta semana. E depois o resto pois están dispoñibles. Temos, bueno, algún xogador que estuvemoslo cuidando durante a semana porque, bueno, pues que acabou con algunha molestia do partido anterior, pero bueno, trataremos de que cheguen todos para o sábado, para mañán. ¿Cómo está evolucionando Obrador? Porque comentaba la semana pasada que no querías entrar en plazo y tal, pero bueno, a lo mejor 2 o 3 semanas, no sé si más o menos ya sabes cuándo podrías empezar a contar con él. Y el tema de Chimo, ¿no? Que bueno, iba a ser baja igual por sanción, pero la lesión es complicada. No sé si cuentas incluso con que pueda llegar a algo de esta competición, lo digo porque de las 6, luego volver a empezar a coger la forma, no sé un poco cómo son los planes con él. Sí, bueno, no caso de Obrador está traballando xa no campo co redactador. Esperemos que se incorpore o grupo para a semana, pero bueno, é dicir, aí andaremos. Bueno, no caso de Chimo, pois os plazos pois si van nesas 6 semanas máis ou menos, pero bueno, veremos tamén como evoluciona e esperemos poder contar con el, bueno, por lo menos antes de algún dos partidos desta tempada, non? Pero bueno, os plazos hai que ir con unha zona complicada, unha zona que hai que ten que ter reposo. Bueno, pues a ver cómo va evolucionando. El otro día te preguntaba, Patricia, sobre el favoritismo en este tipo de partido. Decías que evidentemente que no lo hay, que por mucho que la clasificación diga dónde están unos y dónde están otros, pero ¿tiene más presión el Depor en el partido de mañana? Tema do favoritismo, como decías, xa nesta categoría é difícil, non, o tema do favoritismo pola igualdade que hai, porque vemos semana a semana que os resultados son, bueno, pois moi xustos sempre, non? No caso da presión, bueno, creo que non sempre temos presión para ganar, sempre queremos gañar, sempre sabemos que representamos o club que representamos, e os 3 puntos en cada partido son sempre o obxectivo, digamos, prioritario, non? Bueno, pois a partir de aí os partidos pois discurren polo camiño que discurren, e a veces pois a distancia entre gañar e perder e empatar, a veces tes que empatar ou empatas e suma só un punto, pero que teñamos claro que non sempre temos esa presión, porque ademais o noso traballo diario, a nosa vida, o noso objetivo sempre é gañar, estar o máis arriba posible, ser capaces de que cada domingo ou cada semana, non? Neste caso sábado, que gañas 3 puntos, bueno, pois a satisfacción tanto no vestiario como no día a día aquí, pois non hai nada comparable con eso, e daquela ver sobre todo unha cousa que lle escoitei a un amigo, un compañeiro que tiña eu cando xogaba no Betanzos, non? Ver o vestiario nos 5 minutos despois de gañar 3 puntos, eso non hai nada que o pague no mundo do fútbol, sin ninguna duda. Y el tema del lateral izquierdo, el otro día ponías a Chimo, explicabas un poco por el tema de la altura de los laterales, Chimo no está. Si está Dani Barcia, y eso podría hacer, no sé si te lo planteas como opción, que Pablo Martínez pudiese jugar como lateral izquierdo, también está la opción natural que es Tosic, pero uno u otro al final te va a cambiar un poco incluso en lo táctico, ¿no? Por aquello que comentabas de la altura de los laterales, no sé cómo lo vas a resolver y si son las dos opciones que manejas, o tienes más. Sí, manexamos esas dúas opcións, hai algunha outra, pero bueno, creo que unha desas, bueno, un pouco valoraremos tamén pois as alturas que podemos manexar dependendo do resto do equipo tamén. Bueno, pois decidiremos pois bueno, pois no entrenamento de hoxe seguramente pois bueno, a formación de mañán, bueno, salga o que salga, pois sabemos que vai ter toda a confianza do equipo, toda a confianza do grupo, e que, bueno, estamos convencidos de que dará unha boa versión, seguro.
Que tal, Óscar? Moi boas. Adrián Candal, Cadena SER. Falando dese tema dos laterales, outro día falabas das alturas, ¿no? Para explicar esa idea. Non sei se as adversidades te obligan a replantearte ese argumento, porque ao final a altura coa que xogan os laterales do Depor sempre foi a mesma, ¿no? En toda a temporada. Entonces, bueno, aí se ve difícil encaixe para Tóxic. Desde que eu estou, non sei antes, non? Pero desde que eu estou fixemos saída de 3 con laterais en moitos partidos, o cual a altura era, a vez, non sempre foron os dous laterales altos, non? Sempre a veces era un lateral un pouco máis alto que outro, pero bueno, sí que podemos un pouco xogar con eso, tanto que a altura sobre todo cos comportamientos que buscamos, non? Ainda que a mellor a altura busquemos unha altura similar, pois buscar comportamentos un pouco diferentes ou tratar de dentro das condicións que tiña cada un, pois tratar de aproveitalas bueno, pois cambiar o menos posible o que o equipo fai ben, non? Pero bueno, por aí irá a cousa, non? Pero si temos feito, sobre todo no principio, nos invocadas o día do Eibar fixemos a Liga de 3 con Pecha, o día do Cartagena fixemos a Liga de 3 con Escudero, bueno, manejamos algunha situación diferente no inicio, nesa salida de 3 que buscábamos para ter claridade na saída, e fixemos algunha vez cos laterais, non? Si é certo que agora estamos, creo que unha estabilidade na saída de balón e na circulación no inicio, bueno, trataremos de darlle continuidade a ese traballo, non? Problema lateral tremendo que ten agora o equipo, non sei se te leva a menos a reflexionar un cambio da estructura precisamente por iso, e que aportou ese sistema do que falas o Deportivo e por que non te convenceu para darlle máis continuidade? Non é que non me convencera, sino que fomos evolucionando a outros a outras estructuras ou unha estructura pero con xogadores diferentes, dándolle protagonismo a esos laterais, sobre todo que a presencia máis continuada de Obrador e de Chimo, que son dos xogadores que a nivel de profundidade pois dábannos esa situación, e non é que non me convencera, sino que foi un tema de elexir cos comportamentos dos laterais que tiñas, non? E trataremos, bueno, como digo, trataremos de seguir traballando neso, de seguir valorando, e o cambio de estrutura, bueno, pois sempre está presente, non? Sempre está presente facer un cambio de estrutura que nos permita aproveitar as condicións dos futbolistas, e bueno, valoraremos, non? Si o cambio de estrutura é a solución ao mellor ao tema das alturas, ou si, bueno, pues, o traballo da presión que facemos ca nosa estrutura habitual desa estrutura a nivel defensivo que modificamos para atacar, pois, bueno, creo que nos dou ou nos está dando bons resultados, trataremos de seguir millorando nese aspecto. E como ves o rival? Que te gusta dese rival que a priori, claro, mismo que a semana pasada co Cartagena, non? Se fala da súa mala racha, como locales unha sola victoria, pero me imagino que coñecéndote non te fiarás nin un pelo. Que te gusta especialmente, onde ves un pouco as claves do partido da Malata de mañá? Non é que non me fíe eu, é que creo que nadie se pode fiar de ningún rival, do Racing tampouco. Eu estuve na Malata varios partidos, bueno, pois sin ir máis lonxe, o último partido contra o Burgos, o Burgos gana cun penalti desas, bueno, unha man, depois hai outra man na segunda parte que non lle dá penalti ao Racing Ferrol, e foi un partido extremadamente igualado, onde casi tuvo máis ocasións de gol o Racing de Ferrol. Pero é como todos nesta liga, por eso cando os adestradores desde aquí un pouco valoramos aos rivais, en este caso valoramos ao Racing como un equipo que trata de ser un equipo moi sólido por dentro, con poucas vías de entrada, difícil de progresar por dentro con ese 4-4-2 que está utilizando últimamente, cando un equipo que cando ten balón sobre todo busca esa profundidade rápida con xogadores con velocidade por fora, como Naín, como Dorrio, con dous dianteiros que, bueno, non xogan sempre os dous, pero tanto Jáuregui como Jiménez son dos dianteiros con experiencia na categoría e que teñen capacidade para ser bons rematadores neses centros laterais, aproveitar os centros tamén, sobre todo a banda izquierda de Ever. Bueno, creo que é un equipo que ten armas para facer gol, que ten armas para facer dano aos rivais. O que pasa que evidentemente a Liga é moi dura, e cando a Liga te vai colocando nunha situación bueno, pois mala na
clasificación, pois os niveles de confianza, os niveles de activación, os niveles de todo, pois ao final bueno, vas encaixando moitos golpes e van afectando, non? Pero creo que o Racing é moito mellor equipo do que nos pode parecer si solo vemos a clasificación. Esperamos un partido pois moi complicado e sobre todo con un reto importante. Levamos esta última etapa que nos enfrentamos en Primeira Ref, en Segunda B, creo que temos ese reto, non? De ser capaces de gañar e de facer un gol na Malata, que nos últimos tres partidos ali na Malata creo que foron 2-0-0 e un 1-0, non? Daquela, bueno, pois creo que temos ese reto importante. O equipo está moi ilusionado, moi motivado, crendo no que fai para bueno, chegar mañán e ser capaces de gañar, sabendo que vai ser un partido moi complicado, un partido máis especial pola cercanía, porque hai moitos aficionados que se poderían desplazar. Si é certo, unha pena que haxa poucas entradas, non? Pero bueno, pues, a xente que cabe na Malata é o que é, daquela non se pode ir máis xente, pero creo que é un bo día para disfrutar dun partido fora da casa, cun desplazamento moi pequeno. Creo que sería un partido bueno, pois especial polo ambiente que se pode vivir, pero bueno, hai que sobre todo asumir ese reto de gañar nese estadio que nas últimas tres saídas pois non fomos capaces de facer un gol, non? Bueno, pues de ese aspecto mental que es muy importante en el fútbol y ellos, bueno, pues están en ese momento complicado. Pero das por hecho que esto se va a neutralizar con la motivación que supone el derbi, es decir, que no se va a notar esa posible depresión que puedan tener en la tabla clasificatoria y los datos que te daba antes como local, que, bueno, pues son discretos. Bueno, creo que no fútbol a maneira de motivar a xente o equipo pois bueno, pois sempre se fai así. Creo que este partido Racing vai sair moi motivado. Creo que, bueno, polas declaracións dos seus futbolistas pois saben que para eles tamén é un partido especial, queren dar unha boa versión e están, bueno, pois facendo ese chamamento que é lóxico para que a xente pois que nas últimas semanas pois está un pouco máis decaída pola clasificación, pois que neste partido en concreto pois bueno, pois volvan a encher a Malata e volvan bueno, pois a facer ese efecto, digamos, de presión co rival. E creo que, bueno, normal, creo que eles pues, buscan esa complicidade ca súa xente. Bueno, pues, creo que o habitual e o normal neste tipo de situacións, pero, bueno, nos vamos creo que temos... Son 3 puntos importantes, son 3 puntos para nós, como todos os que xogamos cada semana, pois que nos poden dar esa tranquilidade, esa confianza, e trataremos de buscalos como sempre, non? Bo día, mister Xane, para a opinión. Non sei se este cambio que falábamos antes de estructura, ca posible entrada de Pecha, poderíamos ver a Mella outra vez un poquinho máis aberto, máis en amplitude, que ao final era Chimo que facía esa figura e Pecha quizáis non ten ese recorrido, e tamén non sei como está Mella físicamente, que a semana pasada decías que chegaba un pouco xusto. Sí, bueno, a situación de Mella, sí é certo que a semana pasada estaba cunha lesión que lle impediu adestrar hasta o día anterior ao partido. Esta semana, bueno, pues está un pouco mellor. Sí é certo que tratamos de controlar as cargas, a ver como chega mañán. Despois, en canto á posición, nós tanto temos claro que con xogadores buscamos máis eses comportamentos que nos dé a posibilidade de ter profundidade en ataque, que creo que é algo que nos está, sobre todo en ataque posicional, nos está faltando un pouco, e tratamos de traballar, non? Independientemente de que a súa posición sea máis por fora ou por dentro, non? Creo que atacar os espacios na espalda da última liña é algo que no que temos que aproveitar tanto a Mella como os demais xogadores de ataque, pero pola velocidade que ten, pois bueno, pois é algo que a Mella lle
lle ben para o seu fútbol, bueno, pues, tanto si vai por fora como si sale desde dentro, os comportamentos que ten Mella van a ser sempre de buscar esa profundidade, de ter esa capacidade para atacar eses espacios, non? Bueno, creo que con Chimo ten unhas cualidades, Pecha non son exactamente as mesmas, pero nos pode dar outras alternativas diferentes e tamén que nos van a enriquecer, e aí, bueno, pues trataremos de aproveitalas tanto as del como as de Mella, non? Sí, con todos estes temas dos comportamentos, non sei se imaginas a Villares tamén como opción no lateral dereito, que cando ha xogado aí tamén ha replicado un pouco o que ofrecía Chimo. Bueno, creo que Villares está demostrando que pode ser unha opción para casi calquer posición, non? Quitando a de porteiro, creo que Villares está... Bueno, Villares é un deses futbolistas, bueno, sempre decimos os adestradores, non? Que nos gusta ter porque nos saca de calquer complicación que haxa durante o partido en canto a buscar unha solución para un puesto sea prácticamente sea o que sea, e tratamos de que buscar digamos, nesas cualidades que ten Diego, pois tratamos de buscar que o sea, sacar o mellor partido para o equipo, non? Si creemos que o necesitamos no medio campo, pois trataremos de tratar de ubicarlo ali, pero bueno, tendo en conta que sabemos que é un xogador que pode adaptarse a calquer circunstancia e que pode ser, sobre todo, son situacións que ás veces, bueno, pois por exemplo, a semana pasada, cando queda sin un lateral no minuto 6 de partido, ter un xogador que se pode adaptar aí, que sin a necesidade de perder unha ventá de cambios, sin perder ningún ápice do rendimento, pois que nos poida ocupar ese espacio. Creo que iso é unha boa noticia para todos e sobre todo para os adestradores que temos a Villares sempre no equipo, non? A semana pasada tamén falabas de que xa cumplías 21 partidos no banquillo. Eu quería che preguntar, agora que xa levas aquí un tempo, que é máis difícil analizar? Un partido en segunda con toda a información que tes, pero, bueno, que suceda máis ritmo, ou un partido en terceira, en categorías onde tes menos acceso a información e que o nivel lóxicamente non é o mesmo? Eu creo que analizar é exactamente igual, non? Analizar o partido. Ao final, unha vez que estás aí abaixo, que estás concentrado no partido, pois analizar as situacións que ocorren, si é certo que ocorren a máis velocidade, non? Pero o análise é moi similar, moi parecido, e creo que non hai moita diferencia neso, non? Pedro, cerramos aí? Bueno, los dos. Hola, Óscar, Pedro Barreiros, de La Voz de Galicia. Lleva el equipo 5 partidos sin perder. Ya sé que ha habido muchos empates por el camino, pero ¿qué aprecias? ¿Qué evolución aprecias en el equipo de cara a un partido tan importante como el que tenemos mañana? Bueno, eu creo que o equipo é máis sólido, non? Estás estabilizando, sobre todo, evidentemente, cando hai unha racha sin perder, bueno, todo o que realmente queremos, o que realmente buscamos cada semana é gañar os 3 puntos, non? Moitas veces buscando esos 3 puntos, pois só consigues un, e só consigues empatar, pero creo que o equipo se sinta forte, que o equipo se sinta equilibrado, que o equipo sinta esa estabilidade na maneira de competir, que cando non estás especialmente ben, como o día de Castellón, seamos capaces de competir, que outro de sacar un punto, e que outro día cun xogador menos durante 90 minutos pois seamos capaces de igualar o partido por 2 veces. Bueno, creo que esa estabilidade que buscamos no equipo, sin quedarnos aí querendo mellorar, querendo pois que esa racha se vai acompañada de victoria realmente, pois eu creo que bueno, satisfactorio, a vez que un pouco nos transmite esa ilusión de seguir mellorando e de seguir sendo cada vez mellores, e que esa diferencia que estamos tendo entre empatar e sumar un punto, entre gañar e sumar 3, pois vayamos pulindo cada vez máis, e é un pouco o camiño que estamos a seguir, non? Venga, a última, Alberto. Alberto Gómez Barros, Onda Cero Radio. Aquí en Abegondo, de lonas para dentro, de tuyas para dentro, pois se preparan os partidos, evidentemente, con un plan táctico, mellora técnica, pero para fora este é un derbi,
E non sei se ti, ademais, como profesional betanceiro de Betanzos, compartes eso que se di, os derbis non se xogan, gáñanse. Ainda que se aplicaba esta frase a un derbi contra o Celta, pero os derbis non se xogan, gáñanse. Bueno, eu creo que os partidos se valoran sempre desde o resultado final, non? A nós sempre nos valoran desde o resultado final. Nós temos en conta o proceso, que é o que falas ti de aquí de Abegondo. Para nós lle damos moitísima importancia a ese proceso, porque creo que a través deso é a través do que veñen as victorias, pero pois realmente pois a nosa xente, a nosa afición, todos o que queremos son victorias, non? Daquela non sei, os partidos tamén se queren gañar sempre, non? Non só se xogan, sino que hai que gañalos. Daquela nos buscamos cada partido, independentemente de onde sea. Creo que ese partido é especial porque xogamos en Ferrol e porque temos menos de 45 minutos desde a nosa casa para que a xente se poida desplazar, que hai moita xente en Ferrol que é deportivista e que bueno, pois, visitamos a súa cidade, pero creo que iso é aplicable a todos os partidos, non? Nos somos conscientes de que o proceso que levamos pois nos ten que levar a conseguir un bo rendimento que nos leve a gañar, que é a palabra máxica que todos buscamos, non? Vale.